noite de San Xoán. O lume purificou o Zande na noite máis curta do ano. Durante a tarde da véspera do San Xoán, un grupo de rapaces da parroquia fixeron o boneco do home do saco e recolleron as ervas para facer a máxica e purificadora auga. Xa pola noite, e un pouco máis tarde que outros anos ao cadrar en sábado, o campo da festa foi acollendo un nutrido grupo de festeiros ao redor dos chourizos e do carro instalado para a ocasión. Contra a medianoite comezaron a soar as gaitas do grupo Retrouso, que acompañaron a comitiva cara ao lumeiro. Alí depositouse o saco do home do saco, cos papéis que previamente redactaran os festeiros coas cousas que desexaron queimar. O lume tardou en prender, pero cando o fixo foi espectacular. Devorou o home do saco en cuestión de segundos.